¿Quieres formarte en el mundo de la peluquería, barbería o estética? En Rizobel lo tenemos claro. Queremos que las clases sean lo más prácticas posibles. En Rizobel te preparamos para el mundo laboral. Das Rías Galegas á túa mesa, o auténtico sabor do mar. Marisco fresco capturado con tradición e servido con calidade. Saborea a frescura, directamente do mar, con todo o seu aroma e esencia. Porque cando falamos de marisco, Galicia é garantía de excelencia. Mariscos Gallego, o auténtico tesouro do Atlántico. Para todos os eventos que teñan este verán, restaurantes, cafeterías, bodas, bautizos e aquelas comisións de festas que sodes uns atrevidos, cervexa, refrescos, augas, todo tipo de licores, podes vir a buscar o que queirades. Unha gama inmensa de sabores e colores. Imos alá. En Decoplaca Arosa tenemos una amplia variedad en cerámica de pavimentos y revestimientos. También en Decoplaca Arosa disponemos de muebles que puedes personalizar a tu gusto. Y para la ducha, las mejores mamparas, una amplia variedad de platos y tenemos la mejor calidad en griferías y accesorios. Si lo que necesitas es pintar tu casa o cualquier otro lugar, tenemos todo lo disponible, pintura y accesorios. Y para tu reforma disponemos de aislamiento acústico y térmico y todo relacionado con tabiquería y techo de placas de cartón yeso. Visítanos en Vila García ou en decoplacarosa.com. Dende 1957 levamos o sabor do mar á túa mesa. Na Churrusquiña combinamos tradición e calidade. Descubre a nosa variedade en conservaroma.com e goza do auténtico sabor do mar. Ahora sí que estás listo para comerte el mundo. Rubén Neira, viste tu mejor versión. Descúbrela en nuestra tienda. Automecánica Souto, reparamos maquinaria forestal, agrícola, de obra pública e tamén pequena maquinaria, motocultores, xardinería, diagnóstico avanzado e aluguer con garantía profesional. Tamén temos maquinaria de ocasión. Automecánica Souto, a túa maquinaria en boas mans. Restaurante Bahía Las Sinas, goza do sabor do mar coas mellores vistas. Gastronomía, tranquilidade e momentos inesquecibles. Bahía Las Sinas, unha experiencia para os teus sentidos. Restaurante Bahía, Las Sinas. Sabor, mar e esencia en cada plato, con vistas ao mar. Moi boas, festeiros e festeiras. Hoxe atopámonos aquí, en Vilanova de Arousa, na xa 31ª Festa de Exaltación, os mexillóns e os berberechos.
E para min é todo un orgullo estar hoxe aquí, nunha das procesións máis emotivas de todas as Rías Baixas, na procesión da Virxe do Carmen. Así que xa sabes, quédate connosco para ver isto e moitísimas cousas máis que nos teñen preparadas no Concello de Vilanova, de festa en festa. Comezamos! Unha apertiña para festa en festa, busca sempre! A procesión xa empezou e nós temos a fortuna de estar encima do barco e, sobre todo, de estar co fillo do dueño. A ver, contanos por que o voso barco escollido para levar a Virgen. Bueno, cada año el barco que lleva la Virgen es el barco más nuevo que llega al puerto de Villanueva, entonces este año por tradición nos tocaba a nosotros. Vexo que tes un montón de amigos, trouxéchelos ti? Sí, y más familiares, que están por abajo. Madre mía, despois iredes a comer uns mexillóns ou uns berberechos, invitarálos a algo ou no? Que te inviten eles? Hombre, claro. Luego hay comida para todos y para todo el mundo está invitado. Doulle un pouquiño de reparo diante da cámara, pero contounos por detrás que nos trae ao seu amigo e compañeiro Adrián, que está vivindo en Madrid, para que poida presenciar a súa festa aquí, encima do barco. Contanos a túa historia, Adrián. Sí, exactamente. Yo llevo unos cuantos años viviendo en Madrid, pero normalmente en verano me vuelvo para casa y siempre suelo venir a esta fiesta en el barco de mi amigo Gabriel. Y este año le he contado a mi amigo Chema, que es compañero en Madrid, pues lo grande que esta fiesta, lo bonito que es llevarla a Santa y que todos los barcos salgan al mar, y entonces como mi amigo este año está llevando la Santa, pues le ha apetecido venir a él también. Mira, invitarías a Chema aos mexillóns tamén, ou así ou no? Claro, aquí que pruebe lo que es de verdad la buena comida de Galicia y lo bien que se está aquí. Bueno, Chema, contanos ti, ¿qué tal? ¿Cómo estás viviendo esto? ¿Gustache? Sí, pues muy bien, muy original, la fiesta muy bien, el mar, cosa que no tenemos en Madrid. Los mejillones también muy ricos, que he probado muchos desde que estoy aquí. Y bueno, como soy amigo de Adri, también veraneo por aquí, por la zona de San Senso, y me gusta venir aquí a la fiesta. El año pasado vine y este año que Gabriel traía a la patrona, pues mucho mejor. No se lo podía perder, digamos, no se lo podía perder. No barco tamén temos aos máis peques. Contádenos, por que estades aquí encima? Porque meus pais veñen deste moito tempo e al fin e ao cabo a min tamén me empezou a gustar e pois empecé a veñir. E tanto que che gusta, que te vexo vestido de mariñeiro, así da justo, non? Eu levo veñindo estes 6 anos vestido. Madre mía, un montón deles. E contame ti, canto tempo levas vindo? Este é o meu segundo ano. É o segundo ano. E tes ganas de repetir? Sí. Pois iso é importante. Ahora a disfrutar e... Cal é o vosso apartado favorito? O barco.
Este ano é un ano moi emotivo para min porque finalmente vi unha persona que foi un dos principales que levaba o santo. Hai moitos anos que Tono, un chaval de Villa García, que empezaron a levar o santo 14 personas, creo, se mal non recordo, ahora somos sobre 22, e un día tuve un accidente no puerto e hai 10 anos que nunca veu máis a mirar o santo. Vino por primeira vez e me motivou moito, falín con el un rato e dixeñe: Tono, sí que tens que vir máis veces polo menos a mirala, xa que non podes portala. Me gustaría, pois nada, pois darlle unha preta xa que veo xa aquí. Para que algo tan emotivo esté funcionando con toda precisión é super necesario ter unha boa banda. Estamos aquí co director da banda. Contanos, quenes sodes e que tal a experiencia por aquí? Olá, nós somos a União Musical Tenório de Sede de Cotobade e está sendo uma experiência totalmente distinta, que nunca fizemos uma festa deste tipo e está sendo muito guai, é distinto totalmente. A verdade é que isto está sendo increíble. Un montón de persoas, un montón de barcos e non podría ter sucedido sen o Concello de Vilanova. Estamos aquí con co alcalde, con Gonzalo. Contanos como que che está parecendo en comparación a outros anos. Non, máis xente, o sea, sempre hai moita xente, pero este ano está petado, como se di, hai moitísima xente, moitísimos barcos e a xente sabe o ambiente. O ambiente perfecto. E hai que agradecer aos propietarios de barcos, a familia Santoro, pois o esforzo que fixeron para preparalo como prepararon para honrar a Virxen do Carme. No, estamos pasando ben, está empezando a tarde, vamos a seguir un rato de procesión e despois festa con Milladoiro. Empezando a tarde de un montón de días de festividades. Bueno, xa vamos polo terceiro, digamos, pero bueno, ainda que era mañán, que o día grande, o sea que hai que seguir dando, hai que disfrutar, isto é unha festa. Algún objetivo para o ano que ven? Home, sempre mellorar, sempre máis xente e sempre pasar o millor. Pero este ano o listón está sendo alto, vai nos a costar, pero vamos a intentar. Non podría faltar falar con don Manuel. Contenos, que lle está parecendo todo isto? A ver, pois a mí pareceme o que lle parece ao povo de Vilanova, é dicir, un día de festa, un día en que entroncamos ca tradición dos nosos maiores, e un día de manifestación de fe para coa Virxe do Carme, patrona dos mariñeiros, e tamén abogada dos que xa se marcharon, intercesora por eles. Por tanto, é un día en que se acumulan moitísimos sentimentos, verdad? Sentimentos relixiosos, e sentimentos de añoranzas dos que xa se foron, pero tamén de grandes alegrías, de ver os pueblos disfrutar momentos de paz, momentos de convivencia, momentos de alegría, máis vindo de onde vimos dunha pandemia tan cercana, e volver a ver que, bueno, que vai tomando normalidade o ritmo da vida, pois é un día de moito gozo. E os grandes momentos son eso, todas as emocións, cantas máis mellor, que a alegría conleva moitas emocións. E máis, que penso que destos momentos tan intensos é onde sacamos nos forza para o resto do ano. É verdad, que sí? Eu estou de acordo con usted. Se como a vir ao manantial a beber, bueno, e vamos dispós administrando a auga que tomamos o día de hoxe.
Estamos aquí con Miguel e Cristina, o patrón do barco, e a señora que non sei cal dos dous manda máis. E xa entrevistamos un pouquiño a Gabriel, o vosso fillo. Cada ano que entra un barco para o puerto, o máis novo leva a Santa. É unha tradición que hai. E vos estades máis que contentos. Home, claro, levar a patrona e a patrona nosa do mar, non? Emocionaste un pouquinho. Sí, home, claro, emocionado, non? Isto é un orgullo. É a que nos protege no mar. E sobre todo porque traerás a toda a familia. Sí, sí, a familia, amigos, todo. É un día moi especial. Moi bonito, emocionante. A ver, non escoitamos moito porque temos a banda ao lado, pero un barco moi grande, está cheo de personas. Está cheo. Tengo moito medo, e ir despacito nada máis. Pero orgullosa de que se xa moito máis. Nos vimos todos os anos a esta festa, é a mellor festa que temos en Vilanova de Arousa. Ela desde pequeniña sempre veu vestida así de rianxeira e agora este ano pois é a primeira vez que ven cargando a Virgen. Contanos ti, Noelia, estarás un pouco orgullosa. Estou nerviosísima no siguiente. Sí que é verdad que non me tocou aínda, tocome agora sacala. Entonces nada, estou moi ilusionada, xa van 19 anos que estamos aquí dando callo. É a verdad que é a mellor festa que ten Vilanova sin duda alguna, a verdad. Sí que é verdad que antes foi meu irmán, que xa é o seu segundo ano que leva a Virgen. E nada, que isto levamos 2 semanas que eu a verdad que non durmo dos nervios. É tan bonita esta festa que con orgullo representámola, a ver, non hai máis. A verdad que ojalá que disfrutedes deste día e nada. Estamos con Javier, o teniente alcalde de aquí do Concello de Vilanova. Contanos que tal está sendo o día emotivo. Moi bueno, a verdad que é moi bonito, a verdad que xa facía anos que non había tantos barcos, o día acompaña, hai moitísima xente, a participación é altísima, a verdade é que estamos notando estes días moitísima xente en Vilanova de Arousa, estamos na semana grande, na semana das festas, onde tivemos a Orquesta Panorama, e bueno, preto de 10.000 personas estiveron onte en Vilanova, hoxe temos a Milladoiro, mañán temos o día grande con Roy Casal, a entrega das insignias de oro a 3 veciños de Vilanova, a verdade que está sendo unha semana espectacular. Bueno, festeiros e festeiras, agora vamos a dar un pequeno corte á publicidade mentras vedes a ir a preciosa virxen do barco, da embarcación, pero quedadevos, porque ainda vos queda un montón de cousas por descubrir. Organiza Concello de Vilanova. Moi boas de novo, festeiros e festeiras. Que rápido somos na tele con esto de cambiarnos de roupa, pero que ocasión merece a pena. Estamos en Vilanova e quedade connosco para ver o que ten deparado para nós este concello, na festa de exaltación do Mexillón e o Berberecho. Vamos! Solo si soy feliz, yo soy si eres mía y me dejas amar. Pico para ti, y es así del fin, porque yo amo a la vida. Bueno,
atrapamos por aquí aos da mecánica antes de que comecen co seu show. Contádenos que expectativas tendes, que tendes planeado, como ides a levantar a todo Vilanova. Pois eu penso que hoxe vai a ser un fiestón porque vamos a empezar aquí cun pequeno pasarrúas levantando a toda a xente, arrastrando todo por aí e despois vamos a rematar aquí na praza e penso que vai ser un día espectacular. É o que me fai moita ilusión vir a tocar ao meu puto pueblo, joder, que sempre teño que ir a tomar polo cu a tocar e hoxe que toco aquí, ao acabar teño que ir a tomar polo cu tamén. Joder, pero tiñas que empezar por eso. Pero morro pola fe, morro pola fe. Así me gusta. Pois a disfrutar, e nós con vos. Solo si soy feliz, lo soy si eres mía y te dejas amar. Y es así el fin, porque yo amo a la vida. No me va a sufrir, voy a lanzarla por la sin ti, marchar la vida. Aquí contigo, solo si soy feliz. Lo soy si eres mía y te dejas amar. ¡Qué pintaza todo esto! Llevamos aquí desde el día jueves y bueno, nada, estamos haciendo un montón de variedad de tema de marisco, de lo que es mejillón y berberecho en realidad. ¿Qué tal? ¿Moita xente estos días? Uy, muchísima. El jueves, por ejemplo, que es la inauguración, que suele ser un poco más flojo, este año estuvo muchísima, mucha gente, muchísimo turismo, mucha gente de afuera, franceses, italianos, bueno, de España, de todos lados, andaluces, de todos lados, la verdad. ¿Teu primer ano por aquí? O sea, o vosso primer ano? No, llevamos aquí 12 años. Entonces notaste esa diferencia, ¿no? Hombre, cuando comenzamos la fiesta no era ni la cuarta parte, hombre. Esto creció año a año con mucho trabajo y sacrificio y fue creciendo, sí. ¿Hay algún plato estrella? Uf, es que todos son muy buenos. O sea, el mejillón al vapor, sin duda. El berberecho, claro, también. Pero las empanadas gustan un montón. Los mejillones tigres son exitosos. Las croquetas también. Las paellas ya ni te cuento. Hacemos alrededor de unas 4 paellas por turno. Madre mía, qué locura. Buenísima está esto. Sabor a mar impresionante. Vexo que ese acento non é daqui, de onde ves? De La Rioja venimos. En familia, polo que vexo. Sí, en É familia. a primeira vez por aquí? Pues sí. Estáis contentos, justo, vos, a comida daqui? Sí. Alimentan vos ben, así? Bien, bien. E o pueblo que tal? Gustou vos? Bonito. Pois alegro un montón a disfrutar, que é importante. Cantamos Vilanova como cumbia asesina, cumbia en llama, cumbia que arde entre cuerpo y alma. ¿Cómo es? Cumbia asesina, cumbia en llama, cumbia que arde entre cuerpo y alma. Cumbia asesina, cumbia en llama, cumbia. O primeiro este ano o pregoeiro noso é Benito Leiro Conde, que é, como sabedes, o cronista oficial do povo. Bueno, Benito Leiro, no último momento, tuvo unha pequena indisposición e non pode vir. Pero como é un hombre moi aplicado, é un gran escritor, o tiña escrito e, en nome dele, falamos con ele, vai no leer
ahorita a concelleira de enseñanza, non? Hai que botar unha ollada moitos anos atrás para recordar cando Mesilón e o Berberecho eran tratados con certo menosprecio. Tal vez, pola súa abundancia, como unha especie de marisco para pobres. Hoxe en día, ningún comensal, por exigente que sexa, se atreva a desprezar uns carnosos mexillóns da ría con cachelos ou unha caldeirada de berberechos ao vapor sen esquecer outras delicatessen culinarias. Canto cambiou aquela situación nos últimos anos? Se nas décadas dos 60, nos 70 e incluso nos 80 recoller unha caldeirada servía para gañar unhas pesetas, non euros, eran pesetas todavía, e contribuir á economía familiar. Hoxe, co esforzo e organización, tense transformado nunha profesión na que viven miles de familias nas rías de Galicia. Bueno, eu penso que é merecido porque levamos 27 anos e son moitos anos e claro, non foi nada fácil cando empezas un negocio bueno, quero dicilo que eu viña do mar, eu viña das bateas, non tiña nin idea de como era, do que era a hostelería e bueno, foi montar o negocio e foi besar o santo porque foi montar o negocio e empezamos a traballar e a partir do primeiro ano foi xa o negocio estar cheo un ano tras outro. E aproveito para, isto sí que teño que dicilo, que o alcalde fixo por Vilanova o que non se pensaba, e isto hai que dicilo porque foi así tal cual. Bueno, último día desta festividade, que é mellor que Gonzalo para contarnos como se viviron estos días, notou algún cambio referente a outros anos? El cambio es el que ya llevamos disfrutando una buena temporada, que es cada vez más gente, ¿no? Cada vez hay más gente en los espectáculos, en la carpa, en todo, y bueno, pues este año aparte tenemos la suerte de que el tiempo acompaña, ¿no? Esto es una maravilla, y bueno, pues acabamos de tener el pregón con bastante gente y seguimos pues disfrutando del día y el fin de fiesta de la noche con Roy Casal en el Jardín Umbrío, que también seguro que va a ser un llenazo. Entonces, deseando, ya esperando el año que viene, ya queda media jornada solo e estamos esperando o próximo. Me está parecendo pois unha maravilla, como todos os anos. Esta festa é unha festa que sempre ten moita éxito da afluencia, non hai nada máis que ver como está a carpa, como está toda a esplanada, porque, bueno, pon en valor dos produtos que son unha maravilla, dos produtos que son moi característicos da nosa gastronomía, como é o berberecho e como é o mexillón, un produto dos pensadores, dos mariscadores, e un produto das nosas bateas, ese euro negro que rega as nosas rías, e que, bueno, eu invito a todo o mundo, tanto sea habitante habitual de Vilanova, de a Ría da Arousa, como que sea... Que non só veña a Huerta Fora. Exactamente, hai que degustar, hai que poñer en valor e, sobre todo, estar moi orgullosos do que temos e da nosa gastronomía e dos nosos produtos do mar. Primeiro, agradecer a invitación como un ano máis do alcalde de Vilanova, de Gonzalo, amigos, en este caso, pois para nós, pois tamén é importante que un concello como Vilanova de Arousa, pois esta repercusión que ten mediática, e eu creo que nas Rías Baixas todos somos un conxunto. Logo é importante tanto a xente que pode estar aquí na Arousa como a xente que podemos ter no noso concello, como poden ser lugares como Pollo, Combarro, Raxó. Eu
eu creo que ao final son persoas que percorren toda o que é a comarca, toda a provincia, todas as Rías Baixas, e creo que ao final o que temos que facer é iso, vender todo como un conxunto, e por eso hoxe estamos aquí tamén para apoiar un concello veciño, un concello amigo, nunha festa tan importante nun sector como o noso concello, como é o sector do mar. Desde logo que aquí veñen todos os concellos veciños. Ahora topámonos con David, contelles que non sei que lle está parecendo todo isto. Pois a verdade é que moi ben, a verdade é que hai moita xente, a verdade é que esta festa está moi consolidada, estamos falando dun dos produtos máis interesantes do que pode ser a comarca, e a verdade é que Vilanova, bueno, pois ten esa forma de facer as cousas que chegan moito máis alá, non? Polo tanto, a verdade é que pois moi contentos, dan esa visibilidade que tamén é moi necesaria, non? Sobre todo cando o día a día ese movimento económico discurre pois precisamente destes produtos tan típicos, non? Bueno, eu creo que a comarca ten que seguir promocionando, por suposto, estes produtos, e a verdade é que, bueno, pois está sendo un ano e un verán no que hai un movimento de xente e de persoas e de turistas e de visitantes tan importante que, bueno, pois eu creo que temos que seguir traballando para que ese movimento pois siga funcionando, efectivamente. A verdade que está sendo unha semana fantástica, unha semana que desde os xoves que empezamos aquí, que a apertura da carpa a 1 da tarde xa, e moitísima xente veo, o Berres, tivemos con panorama, pois a verdade que preto de 10.000 personas viñeron a Vilanova ese día. Onte con Milladoiro tamén estuvo moi ben a procesión do Virgen do Carmen, pois eu xa non recordaba unha procesión con tanto barco onte á tarde aquí surcando a ría, e a verdade hoxe pois é o día grande, hoxe pois aquí xa temos as insignias, sobre todo a hostelería local, non? Representando ben co hotel Arcoiris, ben co restaurante de aquí do lado Faro da Lúa, e tamén cun furancho de interior de Ballón como é o Lourancho, non? Todo representado, e noso tamén pregoeiro que é noso cronista oficial Benito Leiro, non? A verdade que está sendo unha semana fantástica, o tempo tamén acompaña, e Vilanova, pois a verdade que está, como digo os rapaces, petada. Deixo a mesa moi vacía, non estades a comer? Ya hemos comido, ya. Xa comiste? Ya comí, ya bailei, ya hice de todo. Veixoche un acento da fora. Sí, somos de Vitoria. Ah, viñestedes a comer ben aquí por aquí en Galicia. Claro, my pai era de Vilagarcía de Arosa tamén. E que comestedes? Cal foi o vosso produto favorito? A mí el pulpo a feira. Me encanta el pulpo. Non hai nada como un bo pulpo a feira. Claro que sí. Pois a mí tamén los mejillones, los berberitos estaban moi ricos, pero el pulpo a feira, vamos. É a vosa primeira vez por aquí? En Vilaboa no, nesta festa sí, pero moi ben, volveremos, Ah, pero non sodes de por aquí, de onde sois? Somos de Soutomayor. Ah, va, pero merece a pena o trayecto, non? Merece a pena. Xa vinimos o venres, o sábado e os... Sodes os máis fieles, polo que vexo. Genial, moi rico todo. Estades disfrutando tanto da comida como do viño. Un turisteo de Galicia. Ah, entonces de onde vindes? De onde vindes? Bueno, aquí ao lado de Cambado. Ah, jova, pero si sodes veciños, entonces vindes a encher ben a barriguilla, non? Moi rico todo. Temos por aquí unha familia un tanto peculiar, unha gallega, que traes por aquí? Pois agora traio unha familia pois de 5 persoas mexicanos, pois que son alá de Mérida, de México. Entonces viño a primeira vez a traelos a degustación pois do mexillón e da almeja, do berberecho, perdón. Está maravilloso y nos faltó estómago para seguir comiendo. Ah, yo soy eu son das túas tamén. ¿Y por qué no te sentaste aquí para comer? Porque mira, todavía no acabamos. Fantástico, el clima fantástico. Mi hija encantada. Entonces, para volver a Vilanova. 100%. 100%. Esta festa, sobre todo. ¿Mande? Ah, festa esta. Ah, delicioso, la comida espectacular, se siente de casera. Bueno, como xa vistedes, un montón de festa, hubo procesión, hubo comida, hubo premios, tuvimos de todo. Así que isto xa está por terminar. Pero xa sabes, se queres que vayamos á túa festa, só tes que chamar ao 986 71 07 41 ou escribir un correo a defestaenfesta@canalriasbaixas.com. ¿Qué pasa si pierdes o rompes el mando de tu coche o del garaje? Haz una copia por si acaso en Soques. Y ahora, para aprovechar el tiempo del anuncio, ¡a cantar! Soques. Cuando tengo un problema está Soques. Copian llaves y mandos en Soques. Y el bombillo de casa te lo instala Soques. En Soques te hacemos el duplicado de tu mando a distancia. Del garaje, del coche, del negocio. Soques.
Dende as rías galegas, onde o Atlántico nos regala o seu mellor tesouro, seleccionados e envasados con ingredientes que potencian o seu sabor único. Conservas Dardo, auténtico sabor a mar. Descúbreas. ¿Necesitas una carpa para tu evento o negocio? En Carpas Pontevedra fabricamos y alquilamos carpas de aluminio para todo tipo de ocasiones. Desde jaimas hasta naves industriales, tenemos la solución que necesitas. Además, ofrecemos mobiliario, decoración y todo lo necesario para tu evento. Carpas Pontevedra. Más de 25 años creando espacios únicos. No Centro Comercial Arousa traballamos arreo cada día para que ti nos elixas. Achégate ao Centro Comercial Arousa. Compras, ocio e moito máis. Personal Óptica, onde a túa mirada atopa estilo e claridade. Asesoramoste coa mellor tecnoloxía e as últimas tendencias en gafas. Descarga a nosa app e desfruta de descontos especiais. Buscas pezas de calidade para o teu coche? En Desguaces Galicia ofrecemos recambios garantizados e xestionamos a baixa do teu vehículo de forma rápida e segura. Desguaces Galicia, o teu aliado en recambios. Ahorras sin renunciar a la calidad. Convirte cada celebración nun espectáculo inesquecible. En Tecmodeco somos expertos en iluminacións artísticas para todo tipo de eventos. Dende entroidos e festas de verán ata eventos privados e decoracións de Nadal. Ofrecemos solucións personalizadas que reflexan un estilo único. Confía no noso equipo profesional para transformar os teus espazos e crear experiencias visuais memorables. Visítanos en tecmodeco.com ou chámanos ao 665 08 30 61. Iluminamos momentos especiais. O teu negocio necesita destacar no mundo digital? Estás listo para dar o seguinte paso? En Overfly Consulting creamos estrategias digitais personalizadas para que a túa empresa medre. Deseño web, SEO, publicidade online e consultoría e-commerce. Todo o que precisas para aumentar as túas vendas e atraer clientes. Non te quedes atrás, confía en expertos e leva o teu negocio ao seguinte nivel. Visítanos en overflyconsulting.com e comeza hoxe a túa transformación digital.